Pois moi bo día e, como sempre, moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que pechamos unha semana de intensa actividade parlamentaria, unha semana na que constituímos a Comisión de Estudio do Prezo do Leite, en a que, ademais, continuamos dando pasos na Comisión de Proposta de Reforma do Sistema de Financiamento. E foi unha semana marcada tamén pola actualidade política da que me gustaría destacar moi especialmente a entrevista do presidente Rueda na televisión pública. Unha intervención na que podemos ver a un líder que fala dende a solvencia, dende a xestión e dende o éxito de Galicia. En a que vimos un presidente que cumpre, co aval incuestionable de ter executado ou en marcha o 87% do programa electoral co que se presentou ante os cidadáns. Vimos a un presidente que lidera o futuro, convertendo a Galicia en referencia europea da automoción grazas á chegada da multinacional chinesa SAIC Motor a Ferrolterra. E vimos a un presidente que dá solucións desbloqueando problemas como da vivenda, cun plan real e ambicioso para acadar os 10.000 fogares públicos no ano 2030. En definitiva, unha semana na que confirma unha vez máis que Galicia ten un presidente que sí pode render contas, que sí ten a palabra avalada polos feitos e que sí lidera un proxecto con futuro. E mentras a nosa comunidade avanza e atrae investimentos, pois España permanece paralizada e asfixiada polos escándalos dun goberno atrapado nunha macrocausa de corrupción. 12 sumarios, 17 delitos e case 100 de imputados ou investigados. O contraste é total. Fronte a un goberno que funciona, o que presida Alfonso Rueda, hai un executivo, o de Pedro Sánchez, en absoluta descomposición e cercado pola corrupción. O que España necesita neste momento está moi claro. Convocatoria urxente de eleccións xerais. Porque a actualidade política segue estando marcada e manchada por un goberno que non dá ninguna xornada de tregua entre escándalo e escándalo. E o exemplo témolo estes días en todas as informacións sobre o caso Leire Díaz e a súa axenda intensa que coñecemos gracias á súa xa famosa libreta azul. Unha libreta azul que funcionaba como unha auténtica folla de ruta de todos os plans da trama para influir nas institucións do Estado e frear as investigacións xudiciais. Unha libreta na que aparecen apuntes explícitos e tan reveladores como as siglas P.S. ou o termo de One, que apuntan directamente á cúspide do goberno e do Partido Socialista. O que hai detrás de todo isto é un uso partidista intolerable e un ataque frontal ao noso Estado de Dereito. Un acoso ao Poder Xudicial que se traduce en descualificacións públicas inaceptables nunha democracia como as que escoitamos de boca do ministro de Transformación Digital e Función Pública, o señor Óscar López, que chegou a afirmar sen rubor que hai xuíces que prevarican. É inaudito que un goberno sinale e semente a dúbida sobre os tribunais co único obxectivo de tapar as súas propias vergoñas. Pero aínda máis inaudito é que o faga quen se lle enche a boca a falar de liberdade ou de independencia. Grave é tamén ver aquí, como aquí en Galicia, hai quen se presta a aplaudir e a alabar a imaxe deste sistema. Hai escaso mes e medio tiña lugar aquí, en Santiago, un acto de homenaxe ao exfiscal general do Estado, con parte da cidadanía compostelá quería amosar a súa solidaridade. Destacados dirixentes políticos acudiron a aplaudir a quen hoxe está sinalado polo Tribunal Supremo. A min gustaríame saber que opinan hoxe o señor Besteiro ou a alcaldesa de Santiago, a señora San Martín, tras coñecer que a man dereita de García Ortiz se reuniu ata en 2 ocasións coa máxima coordinadora xeral das cloacas do PSOE, a señora Leire Díaz. Gustaríame saber que opinan desas xuntanzas que se quixeron tapar, porque non hai rastro delas no libro de visitas da Fiscalía e foron ocultadas á anticorrupción. Gustaríame saber que opinan hoxe, despois de coñecer que hai actuacións persoais do exfiscal general do Estado que se corresponden exactamente coa estrategia fixada na libreta azul da señora Díez
para atacar a xuíza que instruía a causa do irmán do presidente. E gustaríame saber que opinan cando onte mesmo o Tribunal Supremo rexeitaba os motivos para indultar ao exfiscal xeral, ratificando que os seus actos foron graves e deixando claro que non hai razóns de xustiza nin de equidade para outorgarlle dita medida de gracia. Por todo isto, faise urxente e necesaria a iniciativa que presentou este grupo e que debateremos no pleno da próxima semana para reafirmar o compromiso de todos os grupos desta Cámara, de verdade que me gustaría que así fose, pois coa exemplaridade pública, co respeto institucional e coa defensa dos principios que sustentan o noso Estado de Dereito. Galicia foi sempre un exemplo de estabilidade político-institucional, de moderación e de respeto escrupuloso ás normas democráticas. E por iso, nun momento de especial preocupación social, os galegos, a noso entender, seguen demandando seriedade, responsabilidade e exemplaridade pública. Eses son os piares para preservar a confianza cidadá nas institucións. Pero esta é unha realidade que choca de fronte co que estamos a vivir a nivel nacional. Como apuntaba a sucesión de investigacións xudiciais e tramas de corrupcións vinculadas ao entorno político, persoal e institucional do Goberno de España, está a provocar unha crecente inquietude social e un evidente deterioro da credibilidade pública. Pero tan preocupantes como os feitos son as reaccións do propio Goberno de Pedro Sánchez e dos seus socios. As acusacións e descualificacións públicas dirixidas contra xuíces, tribunais e profesionais dos medios de comunicación son radicalmente incompatibles co respeto institucional. Nun Estado de Dereito, a independencia xudicial e a liberdade de información son piares fundamentais. E tratar de desacreditar a quen investiga ou informa non fortalece a democracia, simplemente fai o contrario, a destrúe. Galicia non pode permanecer allea ante feitos que afectan ao correcto funcionamento do Estado de Dereito. Fronte ao ruído e á crispación, Galicia responde con outra forma de entender a política. Unha forma baseada na unidade e no contacto directo cos cidadáns. Precisamente esta forma de entender a política ímola ver reflectida mañá mesmo nunha cita indiscutible do noso calendario, e refírome á tradicional romería de Opino. Un encontro que vai moito máis alá dunha celebración, será o reflexo social desa Galicia unida, tranquila e con futuro que contrasta co caos nacional que vivimos actualmente. Un encontro cos nosos afiliados e simpatizantes, o verdadeiro motor deste partido, e onde un ano máis volveremos a demostrar a forza dun partido unido, comprometido coa xente e co futuro de Galicia. Así que será unha nova demostración de que o Partido Popular de Galicia é o partido que máis se parece ás galegas e aos galegos. É unha oportunidade tamén para seguir construindo xuntos o camiño que Galicia merece. Un acto que non podería celebrar ningunha outra formación en Galicia. O Partido Socialista de Galicia porque está moralmente inhabilitado, xa que un partido refén, cuxa única función en Galicia é poñerse de perfil, aplaudir e protexer as siglas dun goberno central asediado polos xuzgados e acorralado polas investigacións. E o BNG, porque co seu silencio cómplice en Madrid converteuse nun sostén parlamentario máis desta desgraciada degradación institucional. A forma que ten o nacionalismo de defender os intereses de Galicia é calar ante a corrupción e mirar para outro lado. Como está a mirar para outro lado, por certo, ante os erros, por exemplo, nas probas da PAU. En lugar de saír en defensa do alumnado prexudicado, faino de quen comete e permite o erro, guiado únicamente e, como sempre, pola afinidade partidista, neste caso, co presidente da Ciuga. E por iso, frente ao seu seguidismo e ao seu silencio, pois mañá no Pino volveremos a demostrar que o Partido Popular de Galicia é o único partido libre, o partido que non debe nada a ninguén máis que aos galegos. Así que, pola miña banda, non hai moito máis que engadir. Simplemente agradecer nuevamente a vosa presencia e quedar a disposición por si considerades necesaria algunha aclaración sobre estes temas ou sobre calquera outra cuestión que sexa do voso interés.
A ver, comprendan, eu intento de verdad poñerme na pel do señor Besteiro. E entendo que non está pasando un bo momento. Eu supoño que ao líder dos socialistas galegos o feito de que as supostas alfallas da aboa que recibira o señor Zapatero e que tiñan un valor apenas simbólico, pois se acabe de demostrar que están por enriba do 1.000.000 de euros, debería preocuparse. Que dende o entorno do presidente, hoxe mesmo, esta mesma mañán, se filtrase que efectivamente tal vez non se correspondan coas alfallas da aboa e si con regalos feitos por algunha monarquía cercana ao Golfo Pérsico, debería preocuparlle. E se lle preocupase de verdade todo isto, o que debería de facer é actuar en consecuencia e non intentar desviar o tiro hacia outras cuestións que, por certo, están sendo xudicializadas sin que ninguén do Partido Popular teña xamais posto en dúbida a independencia dos órganos xudiciais, porque así é como se combate a corrupción, e non intentando disminuir a súa importancia ou atacando a quen a persegue. Así que ao señor Besteiro lle pediría prudencia, pero tamén é certo que fai moitos anos que descubrimos que pedirlle peras ao olmo dá escaso resultado, e, polo tanto, pouco espero tamén da prudencia do señor Besteiro. Algúnha outra cuestión? Non? Nada máis? Pois moitísimas gracias e nos miramos en vindeiras citas.